Foron máis de 300 os cidadáns de Ribeira que cubriron o formulario da Axenda Urbana para construir unha cidade de futuro. Máis de 300 persoas tamén expresaran a súa opinión e o que lle seguimos pedindo á xente pois que a súa opinión é moi importante para que a Ribeira que todos pensamos se poda ver plasmada nun documento que queríamos levar ao pleno a finales do mes de xaneiro. Estas propostas sumaránse ás achegas aos máis pequenos, posto que os responsables do proxecto tamén visitaron os colexios e institutos para recoller as suxestións de nenos e mozos. Nenos de 6 anos no grupo escolar, nos que pasamos de verdad un momento moi interesante, no que eles tiñan que imaginarse como podía ser a súa Ribeira cando cumpliran pois prácticamente a maioría de edad, non? E a verdad que teñen esa visión infantil de querer pois un centro comercial ou esas grandes cadenas de distribución alimentarias, aparte, lóxicamente, de outras cousas que lle gusta como son o deporte, as instalacións para eles, non? E posteriormente, pois íbamos xa ao que era a ESO, rapaces de prácticamente 15, 16 anos, donde tamén tuvemos pois a mesma tempo con eles, en o que se lle pedía que imaginaran o desarrollo de áreas, por exemplo, periurbanas, como San Roque, como podía ser Coroso, a Garita. Este documento sentará as bases do desenvolvemento futuro de Ribeira ata 2030, co obxectivo prioritario da sostibilidade.